Alguna vez, una obra de arte llegó a conmover a alguien hasta o punto de provocarlle síntomas físicos. Mareos, taquicardias. Parece algo sacado dunha película, verdad? Pois é un fenómeno real, documentado, e a súa historia é moito máis fascinante do que se podería imaginar. Isto que acabamos de ler é o que se coñece como o choque de autenticidade. Non estamos a falar simplemente de apreciar a arte, sino de ser completamente superado por ela. Esa sensación de que todas as fotos, todos os libros que viramos antes eran só sombras pálidas do real. E esta experiencia, esta porta, lévanos a un fenómeno aínda máis profundo. Formalmente chámase a síndrome de Stendhal, pero ollo, non pensemos nisto como unha enfermedade no sentido clásico. Vexámolo máis ben como unha resposta extrema do noso corpo e da nosa mente cando se enfrontan a unha beleza tan potente que, sinxelamente, desborda a nosa capacidade de procesala. Entón, de onde sai este concepto tan peculiar? Pois non naceu nun laboratorio nin nun consultorio médico, naceu nas páxinas dun diario. A súa historia é unha viaxe incrible, dende unha anotación persoal e íntima ata un diagnóstico clínico en toda regra. Todo comeza en 1817. O escritor Stendhal, sinxelamente, anota no seu diario esa experiencia abafante que tivo en Florencia. E xa está, a súa observación quedou aí, como unha curiosidade literaria durante máis de 170 anos. Imaginade, non foi ata 1989 cando unha psiquiatra, Graciela Magherini, empezou a conectar os puntos, estudou máis de 100 casos parecidos en turistas e finalmente deulle un nome. Pero a historia non remata aí ni moito menos. As análises máis recentes suxeren que etiquetar isto como un simple trastorno médico podería ser non ver o bosque pelas árbores. Ese, en lugar de ser un problema na mente da persoa, fose un problema de comunicación coa propia arte? Claro, a pregunta que xorxe de inmediato é esa. Trátase dunha condición psicológica extraña que só afecta a unhas poucas persoas especialmente sensibles? Pero, e se a resposta fuese outra? Unha perspectiva máis nova propón unha idea radicalmente diferente. Ese síndrome de Stendhal non é un fallo na persoa, senón o resultado dun colapso, dunha ruptura na comunicación entre a obra e quen a está a mirar. O concepto clave aquí é a mediación cultural. Pensemos en todas as ferramentas que usamos casi sen darnos conta para entender a arte. O que sabemos de historia, o contexto cultural, ata o simple feito de saber que estamos nun museo. Todo eso actúa como un amortecedor cognitivo, un colchón que nos axuda a xestionar o impacto da arte sen que nos desborde. Aquí vese a diferenza moi clara. Nunha experiencia normal, digamos, o estímulo artístico pasa polos nosos filtros culturais, e iso lévanos a unha conexión con significado. Pero na síndrome de Stendhal, eses filtros colapsan, vense completamente superados. O resultado non é comprensión, sino unha sobrecarga total, sensorial e emocional. Moi ben. Entón, que é exactamente o que fai que estes filtros protectores fallen de repente? Por que algunhas persoas en momentos concretos quedan completamente expostas? A investigación identificou varios factores clave que contribúen a esta sobrecarga. Os estudios falan de 4 tipos principais de ruptura. A sobrecarga semiótica é cando unha obra ten tantos símbolos, tantas referencias, que o cerebro di, basta, non podo con tanto. O xoque de autenticidade é o que lle pasou ao profesor do comezo, esa vertixe ao ver o orixinal por fin. O desplazamento espazo-temporal é esa sensación tan extraña de sentir que viaxastes no tempo. E por último, a resonancia biográfica simbólica, que ocorre cando unha obra de arte toca unha fibra tan persoal, tan íntima, que desata unha reacción emocional totalmente inesperada. Claro, pero isto pasa a calquera? Quen é máis propenso a experimentar esta sobrecarga? A investigación cuantitativa danos unha respuesta que, a verdad, é bastante sorprendente. O factor máis determinante cunha correlación estadística de 0,67, que é unha cifra moi alta, non é a sensibilidade nen a falta de coñecemento. É, paradoxalmente, todo o contrario, o que chaman priming cultural. Ou seja, canto máis biches unha obra en libros, en documentais, en internet, máis vulnerable é esa que che impacte en persoa. Parece que a fenda entre a copia e a realidade pode ser demasiado grande para o cerebro. Entón a cousa funciona como unha balanza. Por un lado, ter unhas expectativas altísimas e estar lonxe da casa aumenta o risco. Pero polo outro, ter unha boa explicación no museo, prepararse un pouco para a visita e ter experiencia viaxando. Todo iso actúa como un escudo protector. Se entendemos as causas e os factores de risco, a seguinte pregunta é obvia. Podemos facer algo? Podemos diseñar mellores experiencias artísticas para que isto non pase? E a resposta é un sí rotundo. Como di este educador do Sufici, a clave non é eliminar a emoción, para nada. Sería un erro terrible. A clave é o equilibrio.
Trátase de dar o contexto suficiente para axudar a procesar eses sentimentos tan fortes, en lugar de que nos arrastren por completo. E aquí temos un conxunto de ferramentas moi práctico para os museos. Cousas como dar información por capas, preparar a xente para as obras máis potentes, crear espazos de calma para poder respirar entre salas, contar unha historia coherente coas obras ou simplemente marcar un ritmo de visita máis pausado. Cada unha destas estrategias pode axudar a convertir unha posible sobrecarga nunha experiencia memorable e chea de significado. E agora chegamos á parte máis interesante de toda esta análise. E se todo isto que levamos falando de fallas, de rupturas, de sobrecargas, non fose toda a historia. Atención a esta cifra, porque é sinxelamente espectacular. Casi 3 de cada 4 persoas que sufriron un episodio agudo da síndrome de Stendhal, cando botan a vista atrás, non o ven como algo negativo, veno como algo profundamente transformador na súa vida. A inmensa mayoría acaba integrando esa experiencia tan intensa como un momento de crecimiento personal, como un punto de inflexión. Entón, que nos dis isto sobre o que está a pasar en realidade? Pois que quizáis o obxectivo nunca debeu ser prevenir estas experiencias. Quizáis o obxectivo real sexa dar á xente as ferramentas para navegar esa intensidade, para que unha experiencia que nos desborda poida converterse nun avance, nun descubrimento persoal. E isto déixanos cunha última pregunta para reflexionar. Nun mundo que está saturado de imaxes, de copias, de filtros, quizáis estes raros momentos de sobrecarga non son un erro do sistema. Quizáis son a proba de que aínda somos capaces de ter unha conexión auténtica, crúa e directa coa beleza. Unha conexión tan poderosa que nos acode ata os alicerces.